Celtia, como eres de apelido? Eu son Celtia Rodríguez González. E nada, o que queremos facer aquí é contextualizar o xacemento, non porque estamos falando dun xacemento que foi escavado por xente que lle gustaba isto, pero non hai que contextualizarlo, non? No seu momento, non? Estamos falando dos anos 70, non existía unha lei de patrimonio, por así dicilo, que protexera os xacementos arqueolóxicos. Entón, nada, eu estou aquí tamén en parte porque a miña tese vai sobre as actividades de mantenimiento, as actividades que facían ata aí nada as mulleres. Eu o que pretendo facer é buscar, estudar as unidades domésticas e ubicar as funcións desas actividades como, por exemplo, a cociña, o tecido, actividades que son moi importantes para o desenvolvemento das sociedades, non? Do pasado, e que non lle dimos tanta importancia e que agora sí que se lle está dando unha volta a todo eso. Entón, o que pretendemos facer, aparte de estudar esas actividades dentro do seu contexto, é ver as arquitecturas, como están formadas, de que maneira, facer un análise formal destos contextos que a ser de época tardoantigua, época sueva, non temos esa referencia, non? Porque os castros sempre se tiende a pensar que son de época castrexa. Sin embargo, se ve claramente por la materialidade que hai, de que non, que é posterior. Entón, sería interesante iso, ver como vivían esas sociedades, de que maneira, como se reflictaba esa desigualdade, por exemplo, xa non solamente no plano de xénero, pero tamén máis alá, no plano da xerarquía. Porque se, por exemplo, como dicía Tege, aquí vemos unha casa máis grande, unha casa que ten un estuco, alguén que vivía aquí que tivo que ter moito diñeiro para facer un nivel económico máis alto que a xente dali, non? Por lo menos eso é o que di o contexto, pero claro, como di el, son solamente hipótesis. Temos que esperar a ver como vai avanzando a excavación. Bueno, e unha persoa profana na materia como son eu só vexo terra. Claro, de momento hai terra e hai que sacarla pouco a pouco. E como vedes ese vestixio? Que te fai, o que ves que te fai levar a ti, pois, o que estabas dicindo, que a unha cociña, a un telar? Pois, eso... A ver, ti cando excavas unha casa se ves que hai un resto de fuego, por exemplo, suelen estar nos contextos dos castros da época castrexa, están sempre no centro do que é o hábitat, da unidade doméstica. Entón, sabes que iso é un fogar, sabes que aí facían actividades que ten que ver co lume. Entón, sabes que aí pudieron facer a comida todos os días, non? Ou tamén sempre se tende a pensar que se é máis grande, non, se é máis grande pode ser que sexa dunha persoa que estivera facendo cousas co metal. Pero depende, non? Depende do sitio. Sempre se centra se suele mirar de cara ao centro, non? Da hábitat, aí onde se atopa a cociña. Depende tamén das casas, non? Hai que excavar hai que facer unha excavación grande para poder mirar onde están as zonas. Pois a partir de agora, cando vexamos algo estudiando, vereino de outra maneira. Gracias, Celtia.